tal, señoras e señores? Son as 6:17 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. E hoxe tamén, no Día da Patria, no Día de Galicia, estamos encantadísimos e encantadísimas de estar aquí compartindo receitas. Hoxe é un día de festa e temos que facer receitas de festa. E se ainda non nos seguiden nas redes sociais, mal asunto. @voltascoprato, aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, incluso este 25 de xullo, Día do Patrón, Día de Santiago, e que fan dúas persoas maravillosas, así que ímolas chamar, que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Bueno, non podo estar máis encantado de que o Día de Galicia, o Día da Patria, este aquí, ao meu carón, a magnífica, única, inigualable Estefanía Colmeiro. De verdad, nin o apóstolo está tan guapo como a ti, eh? Gracias, de verdad, Cañotas. Fai tempo que non vas a xunto el, non? Porque está guapo o apóstolo, non? Está moi guapo. Está guapo. Deixaron moi guapo. Bueno, moitas grazas por vir no Día de Santiago, no día de hoxe, e tamén lle vou dar as grazas, pero así, de unha maneira un pouco... Bueno, Xulio, que tal? Ben, gracias, Sí. Cañodo. Que tal o día... Que cosas máis bonitas me dis? Que tal o día festivo, ben? Moi ben. Levantaste ben? Sí. Almorzaches ben? Ben. Comiches ben? Nah, regular. Pois sabes que hoxe temos que cociñar algo de festa. Por eso, reservábame pa ahora. Claro, entón ahora ves a tope. Hombre, A topísimo... E con fame. Moi ben. Así A que- topísimo de galeguidade gastronómica hoxe no Voltas co Prato, a ver que nos trae Carmen de Santiago. Hola, boas tardes. Son Carmen de Santiago e veño vos traer unha receta que é rape en salsa marisqueira. Cambialo rape, cortalo, pasalo por fariña, doralo un poquinho pola sartén e iro pasando pa unha pota. Pois faise con tomate, cebola, pimento amarelo, pimento verde. E faise todo un sofrito ben, botaselle por encima, botaselle un poquinho de viño blanco e logo despois toda a clase de marisco. Que se coza un poquinho pescado e listo para servir. Espero que vos gustase e bon proveito. Pois aí está ese peixe sapo en salsa mariñeira que, atención... menudo homenaje. Nótase que é de resto, porque falaba de vieiras, Cigala, langostinos, berberechos. berberechos, falaba absolutamente de todo. De un préstamo hipotecario. De pedir un préstamo ao banco Madre para mía. poder merecer ou para facer esa homenaxe. Nós creemos que Galicia merece esa homenaxe no día de hoxe, no día eso por 25 de xullo. Así que nós tamén vamos facer comida de festa, don Xulio Mata. Por suposto que o merece, pero como non todos os bolsillos están para eso, vou facer algo un poquinho máis humilde. Sí que con peixe sapo, Sí. pero vou utilizar 3 langostinillos solo. Lagostino, bueno. 3 solos. Para tres. 3 solos para facer un guisiño para unhas 4 persoas. Ti fuches el día e dixeche, dame o xusto Dame para final de tres. mes. Para final de mes. 3 langostinos, sí. 3 lagostinos Tres e un lagostinos. pouquiño de peixe sapo. E uns allos tenros. Allos tenros. Sí, que lle van dar un toque super... É unha salsa que eu facía hai moitos anos, que me gustaba moito e... dixen, vámonos a Moi ben. recuperar. Se vai ser unha salsa túa que Sí. facías hai anos, e vámonos a Pero recuperar. vai moi ben, era precisamente con peixe sapo, en aquela época era con ameixas, pero Xa. bueno, vamos a apretar un poquinho o cinto, vamos a probar. Veremos a ver que pasa a nosa queridísima, maxestuosa, inigualable Estefanía Colmeiro. Eu vou facer unha pescada rechea. Oh, De ourizo. oh, Sí. pescada rechea de ourizo. Sí, Pero cando é como? a tempada de ourizo, Sí. aproveitamos e podemos conservalos, un método de conservación que é a conxelación. Ostras. E vou a facer o recheo pois a base de allo porro, ourizo e despois a salsa que vai acompañar esta pescada tamén vai con unha base de verduriñas e ourizo. Bueno, pinta moi ben, eh? Sí. Pinta moi ben, pois cociñamos peixe de festa hoxe no Voltas co Prato, no Día de Galicia, no Día de Santiago Apóstolo, marchamos con Xulio Mato. Vamos alá. Bueno, pues Ai, mira, Xulio. vamos a empezar co sofrito, ¿vale? Veña. Mira, Vamos aí. prendemos, teño aí un pouquiño de manteiga, como ves, Sí. vamos a derreter esa pouca manteiga con un pouquiño de aceite de oliva tamén, xa sabes pa qué, pa que non se nos queime. Para que non se queime, Pa que exactamente. non se nos Sí, queime. sí, Entón moi teño ben, moi ben. un par de dentes de allo normal. Que os machuca como sempre. Os machucamos Co como canto, sempre e o picamos. porque solta máis xugo, máis sabor. No, porque así non me bailan. No, non na che táboa. baila, claro. É Vale, verdad, unha é que verdad. xa tes unha parte picada, Sí. porque rompe, e outra que non che baila na táboa. Moi ben. Vale. E iso vai para a tixola da vai manteiga. para a tixola da manteiga. Tixola da manteiga, Aí Vale. estamos. Entón temos unha ceboleta tamén, un Vale. pouquiño vamos a botar solo para darlle un chiste. Media. Media, ou bueno, Ou un pouco podemos menos decir que un incluso, cuarto, non? Un cuarto porque ben ves o tamaño que ten, que é pequecha. Sí. Picámola ben picadiña tamén. Isto vai ser simplemente pues, por ter un toque de sabor. Sí. Porque o fundamental vai ser
o allo tenro. E viches onte os fogos do apóstolo? Sí, onte vinos, pero non me puxen no mío sitio, porque fun a Quintana e pilloume o toro que ahora. Fuches velos a Santiago, quero dicir, non viches pola tele, vichelos en Santiago. Non, en directo. Ostras. En directo, cas pequechas e ca Eu tamén, jefa. a xente da casa ten que estar flipando con isto, fixadevos, A voltas con prato, miña terra galega, Donde el cielo es siempre gris. Miña terra galega. Es duro estar lejos de ti. Lejos de ti. Moi ben, animouse e todo, Moi ben, señor. Eu fago os choros. Faz os choros. Ves, pois mira, picamos ben picadiño allo tenro. Sí. Ya temos ali a ceboliña pochando tamén. Entón isto vamos a incorporar a esa... Mira que ben arrecende isto, Vamoslle mostrar a xente o allo tenro este, porque además, realmente... aproveitamos todo, desde a cabeza... Fixadevos no allo. Desde a cabeza hasta a punta da... Fixadevos no allo tenro, Pámbola. Que non temos allo tenro, podemos utilizar allo porro, podemos utilizar simplemente a ceboleta. Sí. Vale, incorporámoslo aí, nada, utilicei 3 allos tenros, vale? E agora vámoslo poñer aí, que vaya pochando despaciño. E xa recén tamén a manteiga, verdad? Claro, a manteiga o que cando se derrete a manteiga... Vai nos facer a salsa máis, un poquinho máis cremosa. E un poquinho máis láctea, eso é xusto, perfecto. Moi ben, cañotas, que pasada. Estou aprendendo, Ti pensas que non, pero bueno, tamén... Pois aparte do día do apóstolo é o teu, Tamén despois de 276 programas... Home, a verdade que... Era o día de... Cumpríache. Mais ou menos aprender. Bueno, pois eso, ahora que vai pochando aí, entón o que vou empezar a facer é... Teño aquí este peixe sapo, que xa está, que nos lo poden dar así deslomadiño ou xa cortadiño na pescadería. Entón o que fago é, mira, quitámoslle primeiro esta telilla de abaixo, que xa facemos sempre. Peixe sapo super rico, aparte do sabor que ten, a textura... É pa día de festa, como hoxe. Sí, porque, bueno, non é un peixe económico, pero, bueno, tampouco é unha locura. A non ser que o acompañes con todo o que acompaña Carmen. Sí, porque Carmen hoxe acompaña con absolutamente todo. Porque non había máis na marisquería, non? Vou marchar ca nosa queridísima Estefanía Colmeiro a ver como vai ela. Vou me poñer un pouco interesante e imos aló. Estefanía. Dime, cañotas. Vou como se fora o can. Que tal? Moi ben. Estás ben, Estefanía? Estou estupenda. Segura? Segura, sí. A ver, gusta unha canción así mentre estás ca pescada, Isa. Sí, a verdade que a máis apropiada, non? Quedáballe moi ben. Quedáballe moi ben esta canción. Bueno, veña, contame, como vai o teu prato? Pasos que fixeches hasta agora, que vas facer? A ver, pasos, o refrito da verdura. Isto que tes aquí, que tes cebola, cenoria, vexo... A base de cebola, pemento vermello... Pemento, cenoura, o loureiro... Sí. Vale. E noutra tixola tes... E noutra tixola teño allo porro... E loureiro tamén. E loureiro, porque unha tixola vai ser para a salsa, que esta é para a salsa, a que leva pemento, cenoura e a cebola, e a do ollo porro é para o recheo. Por que tanto loureiro hoxe aquí? A min o loureiro gústame moito os aromas que lle dá a comida, vamos. Simplemente porque é justo teu, digamos. Sí, un gusto personal, como Carlos Arguiñano co perexil. Exactamente. Eu co loureiro. Vale. Mais ou menos igual. Mais ou menos igual. Estefanía, ti eres da que lle bota loureiro ao marisco ou non? Eu marisco, non. O marisco hai que cocelo con auga e sal, e se pode ser auga de mar. É que aquí xa temos falado algunha vez deso, e a maioría da xente, loureiro, non. Desmitificando do loureiro, Efectivamente, porque ao final o marisco, canto máis puro sexa, mellor. O sea, sin alterar os aromas... E por eso, auga de mar mellor e senón auga moi salgada. Oiches, e ti que vas facer unha pescada rechea, non? Sí. Vala encher de ourizo. Como vas facer? Como vou facer? Porque está deslomando, si estás quitando os lombos, pero pensei que abrías a pescada e pa dentro. E pa dentro. A ver, é que hai... A ver... Pola boca, non? Así é. No, a ver, hai varios xeitos. Pódese facer poñendo un lomo encima de outro lomo e enfariñando... En ruliños? En ruliños, o sea, enrolando. Pero eu vou coller facer como se fora un libro. Vamos a abrir en forma de libro. Abrir en forma de libro? Sí, eu vou usar o que son os lomos e vou nos abrir en forma de libro. Eu creo que se vas facer algo en forma de libro... Teño que ver a nosa convidada, vale? Eu creo así que ímola chamar, que veña, por favor, no Día de Santiago, Carmen de Santiago. Un aplauso para ela. Hola.
Hola, Carmen, que tal? Hola, como estás? Moi ben, moi Bueno, ben. parabéns, porque é o día de Galicia, é o día de Santiago, así que é o teu día tamén. Tamén. É o teu día. Pois é un pouco de todos. É un pouco de todos. Ves moi lanzada, estiveches vendo os fogos onte? Un pouquiño. Un pouquiño. Pero desde moi lexos. Desde lonxe, non? Sí, sí. Home, claro, ao lado dos fogos mellor non estar. Non se me acerquei moito, non? Por si acaso. Bueno, sei que se ven moi ben desde a Cidade da Cultura, Sei que se ven moi ben o desde o mirador de Fontiñas tamén. Desde eu donde vivo tamén. Sí. Bastante. Ten boa posición. Bastante. Digamos, Bastante boa no que cabe. Un pouco privilexiada. Vamos ver o que está facendo Estefanía. Veña, arrímate aquí adiante. A ver, Estefanía, cóntalle, porque é festa na casa en Santiago, e Carmen ten xente na casa. Tiven. Boa tarde, Carmen. Boa tarde. Eu vou facer unha pescada rechea de ourizo. Aquí estou facendo que a salsa para acompañar logo a pescada e aquí estou refogando allo porro para facer o recheo, que vai a ser a base de allo porro e ourizo. Ajá. Para esta pescada uso que a parte do lomo A pescada? da pescada e o abrimos así como se fora un iso é abrir el libriño. libro. Sí, ves? O que está... Como se fora unha folla. Pero tens que ter moito tino de non cortalo de demais, non? Sí, pero bueno, isto tamén cho fai ou na propia pescadería, e se non na casa, pois como dixeches... Ostras, é que está abrindo para un lado e para o outro. Claro, para meter o recheo e despois cerramos. Vale. Bueno, a xente que está na casa, se sabedes que nos podedes chamar, 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. Estamos no Día do Patrón, no Día de Galicia. Queremos que nos contedes que receitas facedes polo Día da Patria. Cal é o voso prato de festa favorito? Cal é? O de Carmen é? O meu é o sapo ese. O sapo. O sapo. Peixe sapo. O sapo. É o sapo ese. O sapo. Ela ve un sapo, colle o sapo e di para a casa. Aí está. Non o peixe, o sapo en sí. O sapo en sí. Bueno, pois chamádenos e ademais repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 da outra no Voltas co Prato. E don Xulio Mato sí que fai sapo, peixe sapo. Así que vamos a ver. Veña, vamos para lá. Non é o sapo solo. Hola, Hola, Xulio. Moi boas, benvida. Mira, pois eu sí que estou co sapiño a voltas. Fixen uns medallós e agora estou nos rebozando. Ves aí, pasándos por fariña e ovo. Fariña e ovo. Rebozándos e fritindos, claro. Claro, entón faz unha elaboración, o que é o peixe sapo bastante clásica, non? Claro, sí. No, todo é clásico, porque únicamente o ingrediente que metemos por chamarlle novedoso é o allo porro, que non suele, o sea, o... Sí, o allo tenro, perdón. O allo tenro, que non suele estar en moitas elaboracións, pero que a xente ten que se atrever porque é moi agradable, un sabor super agradable, dai un toquiño diferente. Ti sabías do allo tenro ou non? Sí. Sí? Sí. Porque eu a verdade é que ten unha pinta... Pero ti é normal. No, é normal. No, pero... Un olor bárbaro. Dicía Xulio que antes de entrar no programa que está moi ben para os revoltos. Para os revoltos, verdad, Xulio? Sí, os revoltos, de feito, xa son moi tradicionais en moitos restaurantes, o revolto de allos tenros e langostinos, senón unha tortilliña de pataca con un poquinho de allo tenro. Sí. Vai moi ben. Moi ben. Escollimos así ben o ovo, este xa casi debe estar, vámolo... Que non se nos marque moito, porque despois vámoslo terminar, simplemente os vamos sellar, pero despois vamos terminar con esa salsiña. Que como ves, botella maior esas cabezas, mira como xa botaron todo o xugo. Seguimoslas apretando como facemos sempre para quitarlle todo o sabor. Todo o saborciño, que rico. E despois, unha vez que teñamos todo un poquinho pochado, retiraremos as cabezas e xa ligaremos esta salsa. Bueno, Carmen, eu sei que é difícil, temos dous pratos espectaculares, dous pratos de festa hoxe no Voltas co Prato. Pero tes que escoller un dos dous. Despois ao probar, pero gustaríame saber se tes algunha idea. Vai ser que non. Vou esperar ao final. Va a esperar. Si, casi que é millor. Non lle das máis papeletas a un que a outro? De momento non, porque están os dous aí moi igualados. Non pasa nada, pois... Entonces, casi prefiero esperar. Entón vou te mandar ao sofá. Pois ao sofá vou. Veña, mandamos a Carmen ao sofá dos sufridores. Carmen de Santiago, que está connosco no Voltas co Prato. Que maravilla. Ai, creo que nos están chamando dende Arteixo. Mónica, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Muy bien, aquí mirando el programa. Bueno, así me gusta. Polo que sei, es filla de emigrantes no Uruguai. Sí. Ostras, o sea, que os teus papás marcharon a Uruguai e tiveron a ti e ti viñaches pa aquí ou xa te tiveron aquí? No, me tuvieron aquí y luego volvimos todos para aquí. Ostras, vale, que guai. Isto interésame moito porque me gustaría saber
si, por exemplo, para os teus pais, o día de hoxe, ali no Uruguai era importante ou era un día calquera? Bueno, así no se festeja, pero bueno, eso como siempre escuchaban Radio Galega, pues siempre estábamos pendientes. O sea, que eles escoitaban a Radio Galega, claro. Sí, claro. Entón sabían que nós seguíamos festexando as festas do Apóstolo, os fogos e demais. Claro, todas, el Día del Carmen, todas las fiestas, todas. Qué guai. Aparte nosotros veníamos todos los veranos aquí a pasar con la familia. Qué bonito. Pois mira, sabes que me gustaría? Que viñeras un día, Mónica, e que nos trouxeras unha receita ou do Uruguai ou unha receita que teus pais facían de aquí con produtos do Uruguai. Sí, pues eso estaría guai. Pues muy bien. Cando queires estás máis que convidada para vir, vale? Vale, muy bien. Un bico moi grande, Mónica de Arteixo, celebra o día. E un saúdo para teus pais tamén. Veña, chao, chao. Gracias. Hasta loguiño. Chao. Bueno, señores, Galicia está de festa, e iso notase nas nosas mesas. Toca estender o mantelbó, poñer a baixela fina e despregar a artillería pesada nos fogóns. E para iso, os nosos mercados están cheos de produtos que lle enchen o ollo e o bandullo a calquera. Bonito, bacallao, pescada, peixe sapo, xa sexa en guiso, recheo ou acompañado de algún marisco, un bo peixe sempre é unha opción gañadora para conquistar os padais máis exixentes e celebrar o Día Grande de Galicia. Hoxe traemos vos dúas propostas ben sabedeiras, pero podedes atopar moitas máis en A Voltas co Prato, aí están. E para rematar o día, pasade por Compostela, Padrón, Celeiro, Cortegada, Culleredo, Covelo, Sargadelos, botaron as bailas, que hai moita festa e hai que baixar o enchente destes días. E de hoxe, ademais. Fan, como vai a túa? Moi ben, mira. Sí. Aquí teño que son as verduriñas, flambeei. Como recendes? Flambeaches. Con un pouco, sí, engadinlle un pouco de coñac e flambeei, non? E por que non me avisaches? Ti sabes que neste programa, cando se prende el lume... Sabes que pasa? Que lle dedicas tanto tempo a Xulio... Bueno, que aparte non me gusta interrumpirvos... Isto é un escándalo, quer dicir, xa non podo facerlle máis a pelota. Paciencia. Non podo facerlle máis a pelota e ainda por riba ti nunca é suficiente para ti. Esos son cero gratuitos. Nunca é suficiente. É que eu son unha persona moi exixente. No, xa se ve. O nivel de exixencia é moi... É absorbente tamén, Sí. Como papel. Quero todo, ela. A ver, vouche contar. Sí, contame, veña. O recheo que che comentaba, que o facíamos con base de allo porro, vamos a botar o que son as xemas dos ourizos. Que eso é telo conxelado, non? En este caso o tiñamos conxelado. Podemos usar ourizo de lata. Vale. Que tamén non hai en conserva. É dicir, ao final, hoxe en día topar ourizo é sinxelo, topas en calquer mercado. Entón, o que faz é volver a metelo na tixola e volvelo a quentar? Simplemente porque lle vou engadir un pouco de viño branco. Por qué? Bueno, porque lle queda moi ben, aromatiza moito. Porque che aromatiza o... Efectivamente. E aí vaise a cociñar o ourizo e vai a quedar moi jugosiño ao final. Pois... Temos pregunta de concurso con Estefanía Colmeiro, así que por 50 euriños, señoras e señores, con que acompaña Fani a súa pescada? Con que? Con ourizos. Si, non? Válenos calquera ourizo. Calquer ourizo. Pode ser conxelado, en lata, o que sexa. Sí, pode ser galego, pode ser francés. O que queiras. Con que acompaña Fani a súa pescada? Con ourizos. 664-483419, chamado a Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo e hoxe queremos repartilos porque hoxe hai moita xente que antes saiu, gastou cartos e hoxe ten que recuperalos. É así, a vida é así, cartos voan. E vouche explicar como fago... Como faz o do recheo, non? O do recheo. Vale. Da pescada. Isto deberías de estar remexendo. Si, queres que cho remexeu? Home, estabas aquí encima da tixola... Debería a mirar estar para ela. Quer dicir? A mirar para ela. Non sei. E ti que? Mima, vai empezar a caerme mal. Vai empezar a caerme mal, O amor é sacrificio. É duro, Dalle. O amor é sacrificado, é duro. Hai que dedicarlle... É que é moito máis fácil odiarte que quererte este paso. Mira, vouche decir as... Veña, dime como vai. As cantidades deste recheo, non? Para o que serían 2 lomiños de pescada. Sería un allo porro, 50 mililitros de viño e 3 ourizos máis ou menos, que cada ourizo trae 5 xemas. Eso é como os pulpos coas 8 patas. Perdón, un allo porro, 50 mililitros de viño e cantos ourizos dixeches? 3 ourizos. 3 ourizos, vale. Que é o equivalente a
3 ourizos e cada ourizo trae 5 xemas. Son 15. Moi ben, cañotas. Vexo que non perdiches... De verdad, vou marchar xunto a Xulio, Bueno, Eu teño moito pero que espera. contarche aquí. E agora rebozas, primeiro en fariña. Rebozamos, enfariñamos Ajá. e despois xa agora directamente pasamos a por fritir. ovo. Non? Sí, porque A ver. así o que nos aseguramos é que a pescada non se abra. A ver, será unha fantasía de prato, Sí. Pois está moi ben, porque ten un rebozado, ten un recheo, ten de todo. Realmente... Un frito tamén. Quen é o experto en facer pescadas recheas é Xulio. Ah, sí? Sí. É porque non a escolleu el. Por que quixo facer? Que eu son que? Un experto en pescadas Queres recheas. Experto non. Experto Bueno, en pero pescada saiche recheas. No, pero Ben, gustame non? moito, gustame Gústalle moito. moito, Sabes que me sí. gusta a mí moito renchela de mexilón? Que dis? Sí, gustame moitísimo. Ostras. Sí. De mexilón pode estar moi rica tamén. Oh. Veña. Vamos repartir cartiños. Creo que imos falar con David de Lugo. David, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, aquí na casa. A ver, pero como celebraste? Tuveches comida ou non? Non tuve comida, estuve na casa. O sea, hoxe é día de desconexión, de tranquilidade. Sí, para mañá traballar outra vez. Bueno, xa. Bueno, mira, outros estamos traballando hoxe tamén. Bueno, para vacacións quedame pouquiño, esa 2 semanillas ou menos. Vale. Veña, por 50 euriños. Con que acompaña Fania a súa pescada? Con ourizos. Moi ben, 50 euriños que marchan para Lugo. Para David. Gracias. David, un Moitas bico gracias. grande, xa sabes que podes vir cando queiras traer unha receita. Vale, moitas gracias. Veña, Bo día. un bico, a disfrutar do día. Chao. Salgueño, chao. Agora sí que deixo a Fania aquí e marcho con Xulio. Porque a mí non se me trata así. Ou con Xulio. Fai de ti un pandeiro. Verdad? Fai de ti un pandeiro. Isto xa, vamos. Sí. Ao final ainda ti Ti máis eu... vas aquí de xefe, pero Sí, ao a que final, manda... ao final ti máis eu ainda Bueno, nos chegar vouche contar todo o que fixes con un mancha de cousas, Perfecto. mentras ti botabas, metías ficha ali. A ver, experto, veña, fala. Mira, o pochadiño que tiña de allo, Ajá. ceboleta e allo tenro, como ben sabes, este color é das cabezas que Sí. lle aplastamos ali. Dalle ese E ton botelle- alaranxado, non? Eso, botelle unha cucharadiña de café de café? fariña, para espesar. Unha cucharadiña de café de fariña, o O tamaño. tamaño dunha culler Eso é. de café, vale. Un chupito de viño blanco, que lle botei e evaporei o alcohol. E agora botei un poquinho de caldo de peixe. Como ves, xa está ligando esa salsa. Bueno, se é demasiada información para a xente da casa, xa sabedes que vai estar en a Voltas co Prato, no noso Instagram, vale? Eso. No noso Facebook tamén vai estar todo aí no TikTok, todo pendurado en todos os sitios, porque somos así, témolo en Mira. todos os sitios. Os 3 langostinos para repartir 3 entre 4 hai que picalos. Ah, por eso. Entonces, están picadiños, xa están aí. Entón, agora o que facemos é, nesta salsiña, vamos a botar Todo estes aquí. medallóns de rape para que se integre todo ca salsa. Bueno. E xa temos o noso Hola, que maravilla, Xulio. prato que podemos acompañar ou ben con arroz, ou ben con ensalada, ou ben con as Co que patacas. Co que queiras. queiramos. Bueno, pois temos a Estefanía Colmeiro batendo, creo, a súa salsa aí, temos a Xulio cos seus Mira, medallóns mira, aquí, mira, cos seus mira, medallóns mira. traballando, marchamos co público do Voltas co Prato, imos con Carmen de Santiago, veña, levanta os palos. Donde o ceo é sempre gris, Pero iso é mentira, é verdad, Carmen? Non é sempre gris o ceo aquí, No. A Aquí- veces está moi alegre. A veces está alegre, a veces fai un sol aquí que diste, mi má, isto parece... Verano, non sei, o Sáhara, verano. Pero, Verdad? bueno, este verano vai indo Bueno. así un pouco... Tampouco hai queixo. Home, non nos queda outra Home, quero tampouco, dicir, Tampouco, que vas facer? Nada. Que vas facer? Se pudéramos que subir para Que arriba. chove? Chove. Vai calor? Non hai calor? Vai calor, que hai que facer un peixe sampo para a festa. Pois faz o feito, o peixe sapo. É así. Se o hai, se non, Se hai, así vai non- outro polo sitio. Vai outro no sitio e xa está. Que che A cuestión parecen é facer as receitas que están facendo? Pois moi ben, A verdad que moi ben. Moi ben. É recente, verdad? Bastante, Podes confirmar a Galicia que o plató do Voltas co Prato ule ben? Ule, moi ben, sí, señor. É así. Non é o mesmo velo en televisión que Verdad? velo así, Claro, porque aquí chega- directo, porque... Aquí úlelo, claro, é así, é así. Ali imaginaste, pero aquí, bueno, a cousa Aquí cambia, Cambia bastante, a verdade é que Cambia. sí. Pois quedanche un par de minutiños para merendar. Moi ben. Vale? Chamo É a hora. É a hora de merenda, a verdade é que é a hora de merenda, veña. Exactamente. Grande Carmen de Santiago con nós, coxe no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato, veña, imos aló. Ai. Maior, Ai, don Bueno, Xulio, pois eu estou. está xa remotou este home. Sí, mira que medallóns, como ahora ves como ablanda o Ostras. rebozado. Ostras, eso sabe Como se fai. todo o mundo que o vou probar.
e se sabe como ule e como aparenta... Sí, home, vais a ver incluso mellor. Bueno. Ahora botamos un poquinho desta salsiña, que como che digo, esta vai sin guarnición. A guarnición poñémolo ao gusto, porque nós aquí o tempo témolo moi limitado. E non podemos... E nos queda un platiño, Pois aí está. Salsa allos tenros. Aí está, ese peixe de festa de don Xulio Mato, que maravilla. Moi crack, Moi rico, Moi crack. Moi crack. Sí, botalle, ti botalle salsiña, sí, sin problema ningún. Vamos ver, mentras tanto, de Estefanía Colmeiro. Estefanía, que a ti vexote un pouco máis lenta. E logo? Non, porque ele xa rematou. Pero o rematou non vira. Levanta aí a tapa. Vamos ver a tapa. Cuidado, non te salpiques. Non te vayas a manchar. Moi ben, E Isto ten unha pinta... Isto ten unha pinta maravillosa. Pois eu creo que deberíamos chamar a Carmen para que veña por aquí, non? Veña, vamos alá. Carmen de Santiago, por favor, levántate. Camiña cara a nós. Un aplauso para ela, que é maravillosa. Está con nós con a Voltas co Prato. Miña terra, galego. Ven por aquí, Carmen. Bueno. Ves, o programa ben, non? Moi ben. Quer dicir, sin problema ningún. Estupendo. Depois, porque ao mellor... Non sei se me anote, eu xa vi pa aquí tamén. Claro, que é así. Despois ao mellor dixo xente, ai, Dios mío, que va a salir a televisión. Moi ben. De maravilla. Eu dígolle que veñan, Aí está, así me gusta. Hombre. Bueno, pois, despois de ver o prato tamén de Estefanía Colmeiro, para que pido tamén un fortísimo aplauso, porque é unha maravilla. Gracias. É realmente merecio. Chegou o momento de probar, así que, Carmen de Santiago, cando queiras, a probar os dous, e nós repartimos cartiños. Que peixe cociña hoxe don Xulio Sapo Mato? Peixe sapo. Correcto. Mato. 664-4834-19. O teléfono a Voltas co Prato, chamade 50 euriños en xogo 664-4834-19. Que peixe cociña hoxe Xulio Mato? Peixe sapo. Mira, xa está. Xa foi rapidísimo. María Hortensia Daldán, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, mirando o programa. Ai, que bonita é a Ría Daldán, Hombre, Que bonita é. Que praias tedes aí, é, verdad? É sempre bo tempo, é así. Bueno. Vamos alá, por 50 euriños. Que peixe cociña hoxe Xulio? Peixe sapo con... Moi ben, xa está, xa nos chegou. Bueno, pois María Hortensia, un bico moi grande, moitas grazas por chamar e desfruto do día, vale? Igualmente, gracias. Veña, un bico. Chao, hasta loguiño. Adiós. Bueno, Carmen, estás, non xa? Estou. Pois imos alá. Carmen de Santiago. O Día de Galicia ten que decidir que peixe de festa gaña. Se o de Xulio ou o de Estefanía. Quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe? Están perfectos os dous, pero voulle dar a Xulio. Don Xulio Mato!